Nestas datas caracterizadas por festas e maior control de tráfico, moitos condutores teñen que recuperar puntos do carné, perdidos por infraccións, aproveitando así os cursos de reeducación vial para comezar o 2026 con todos os puntos e máis seguros ao volante. Coas festas de Nadal e Ano Novo aumenta a preocupación pola seguridade ao volante e, como consecuencia, máis condutores acoden ás autoescolas para recuperar puntos de carné. Polos puntos, obviamente, sempre hai xente. Cando nestas épocas, que suelen ser épocas que empezan a beber alcohol e tal, incrementanse os controles, e incrementarse os controles, que van a coller? Collen máis xente, non? Claro, eso notamos nas autoescolas porque teñen que vir a recuperar os puntos. Esas cousas, estas fechas, a partir de diciembre, enero, a xente bebe, sabemos que o DGT vai poñer os controles, que vai poñer máis controles e que vai estar máis riba. Aínda así, pois cada vez hai máis. Os cursos de recuperación teñen agora menos horas que antes. O curso de recuperación total é de 20 horas en lugar de 24, mentres que o parcial, que permite recuperar 4 puntos, pasa de 12 a 10 horas. O curso de recuperación total ou reeducación vial está actualmente en 20 horas. Baixaron un pouquiño as horas, eran 24, agora están 20. Baixaron un pouquiño as horas. No curso de recuperación parcial, que recuperas 4 puntos, antes eran 12 horas e agora baixaron a 10 horas. Pero son 4 puntos, e antes eran 6. Esos 4 puntos agora moitas veces son insuficientes. As autoescolas destacan que a maior parte dos asistentes participan nos cursos de reeducación vial, destinados a concienciar sobre a importancia da condución segura, sobre todo nestas datas con maior afluencia de tráfico e control policial. A gran parte dos que veñen aos cursos pois son, sobre todo, nos cursos de reeducación vial, cursos totales, pois son alcoholemia, sí. Pero, bueno, moito reincidente e moito tirando a alcoholemia, moitísimo. Non, obviamente, nunca se pode generalizar en nada, pero sí. A recomendación das autoridades e das autoescolas é aproveitar estas iniciativas para conducir con responsabilidade e comezar o 2026 con todos os puntos do carné e un recordatorio sobre a seguridade vial.